É un pouco satisfactorio ver que o traballo que ti faz humildemente, non, sin ningún tipo de pretensión, pois ao final resulta que dá resultados, non sei, algo que nos parecía increíble, bueno, estáse dando. Unha vez que estás ali en escena, pois quedas totalmente aislado do mundo, non? Estás metido naquelo e, bueno, vendo, sobre todo, cando ves que a xente lle gusta e se fai partícipe do que ti estás facendo, é unha cousa para vivila, máis que para contala, para vivila, tens que vivila. O que é máis importante que nos aporta a nivel, non sei, non? Pois a hora de facer os temas ou de ser músicos, non? Que é, pois, que estamos en contacto coa realidade, un pouco co choque que hai, non? Aquí entre algo que pretende ser urbano, creo que desafortunadamente algo que é rural históricamente. A nivel ensaiar e para a infraestructura do grupo, pois aporta-nos tranquilidade, non? Podemos ensaiar hasta as 6 da mañá porque non molestamos a prácticamente ninguén e iso é sempre importante. Especialmente, o que máis recordo é o primeiro, non? O primeiro que vivín. O corazón saíame do sitio.